Estamos con Ramón Villares Paz, catedrático de Historia Contemporánea na Universidade de Santiago, da que foi reitor durante 4 anos e decano da Facultade de Xeografía. Actualmente é o presidente do Consello da Cultura Galega. Vostede é agora mesmo o presidente dunha institución que naceu durante o goberno da primeira democracia, que ten como obxectivo primordial a defensa de valores culturais do pobo galego. Que significa para vostede ser o presidente do Consello da Cultura? Bueno, en primeiro termo, significa unha honra, un honor, porque esta é unha institución que naceu e sigue sendo, creo que con unha grande especificidade e con un perfil moi original dentro do que é a arquitectura institucional da autonomía e mesmo no que é a arquitectura autonómica en España. De modo que non é frecuente que haxa institucións deste estilo, hai nas de outra forma, hai consellos, etc., pero que son, creo que menos... teñen menos independencia que este e teñen menos rango estatutario que este. E nese sentido, pois, me sinto moi honrado. Fun elexido polos membros do plenario, ainda que despois nomeado oficialmente polo presidente da autonomía. Por tanto, neste sentido non teño nada que decir, máis que estar agradecido aos meus compañeiros e esta oportunidade que me deu a vida. Logo, desde o punto de vista máis sustantivo, o Consello da Cultura é unha institución que podemos decir que pertence ao nivel dos poderes blandos, non dos poderes duros, pero ao propio tempo que é agradable, porque todo o que se fai é sempre de maneira positiva, apoiando a cultura, o patrimonio, a lingua, a ciencia. En fin, que non é unha institución para meter o dedo no ollo aos demais, senón é para facer máis plural, máis rica, de maior valor, un sector como a cultura. Por tanto, nese sentido, tamén é unha grande oportunidade. Creo que así naceu o Consello, porque ten un mandato fundacional, estatutario, que é de preservar os valores culturais do pobo galego. Esos valores hoxe son quizá máis amplos e menos estáticos ou menos etnográficos do que eran cando se pensou o propio Consello, pero seguimos sendo unha institución que ten que ser congruente con este mandato fundacional e así o tentamos facer todos os días. Como evolucionou esta institución dende o seu nacemento ata a actualidade na que vostede é o presidente? Pois evolucionou bastante. Sin perder as súas orixes, sin perder o seu perfil fundacional, hoxe é unha institución que é moi diferente da como naceu. Primeiro porque o Consello teve que ir buscando o seu propio espazo natural, diríamos que o seu propio nicho dentro do entramado institucional e da cultura galega. Isto levou un tempo, porque ten que buscar un lugar con outras institucións. Hai academias, hai universidades, hai fundacións, hai institutos de investigación, todo o mundo é celoso do ámbito no que está. O Consello ten unha vocación de ser unha institución que abranga todo, pero non que controle todo, senón que ten, digamos que competencia sobre todo, pero non de forma executiva, sino de forma consultiva, o asesor, e, por tanto, tuvo que ir camiñando nesta dirección. Hoxe creo que sigue sendo importante a función de preservar o patrimonio cultural, a lingua, a arquitectura, o patrimonio documental, a paisaxe, que é, digamos, patrimonio colectivo, pero que identifica os galegos, pero, aparte disso, creo que desenvolveu moito tamén outras dúas funcións. Unha función que, podemos decir, de servir de laboratorio, de lugar no que se debate, case un laboratorio de ideas, non para que o Consello execute o que dice, senón para que a sociedade, as institucións, se queren, poidan ter un lugar onde debatir, onde confrontar, e, en certo modo, tamén onde aprender para poder desenvolver a súa función. Creo que iso facémoslo sempre de forma sistemática, pero unhas veces ten máis éxito, outras veces ten menos. Non hai nada que discutir sobre eso, porque cada quen pode facer o que queira. E logo, o Consello tamén desenvolveu con moita insistencia unha tarea de expansión cara fora.
no sentido, sobre todo, de promover a boa imaxe de Galicia e de conectar con un dos elementos sustanciais da identidade galega, que é o de ser un pobo emigrante. Pero non só o pobo emigrante, sino un pobo que está en casi todas as partes do mundo. Todo eso, creo que unha forma de preservar Galicia tamén é darnos a conocer, que nos conozan. E nós tamén ser influídos polo que ven de fora, non? E por isto facemos tantas exposicións, ciclos de conferencias, participamos en foros internacionais, facemos alianzas ou convenios con outras institucións análogas de fora de Galicia. Todo eso ten esa virtude, ese obxectivo de promover o bon nome e a boa imaxe de Galicia. Neste sentido, en que hoxe vemos cousas que cando foi fundado o Consello apenas eran vistas, non? Hoxe é moi importante a diplomacia cultural, son moi importantes as institucións chamadas blandas, é dicir, do poder blando, frente ao poder duro, militar, económico, enerxético, etc. En ese sentido, pois o Consello ten un lugar aí para desenvolverse, ten que participar, como participa, pois, que sei, pois, as universidades, ou participan, pois, a veces as empresas, nesta forma de practicar unha certa paradiplomacia, non? Que basicamente teñen os estados, pero que é compatible con que outras institucións así o faigan. E con isto volvo de emigración, porque o noso primeiro lugar de traballo donde se templou, digamos, ou donde se aprendeu a facer isto foi justamente a principios dos 90, eu daquela acababa de ingresar no Consello, pero como membro do plenario, como rector, non como responsable do Consello, no contexto aquel do quinto centenario e da descoberta da América, pois templouse esta presencia do Consello, sobre todo nos lugares onde había moi forte presencia de galegos, especialmente na Argentina, no Uruguai, tamén en Cuba, recuperando parte do seu patrimonio, constituindo o arquivo de emigración e o arquivo sonoro como instrumentos para preservar ese patrimonio e, por ao propio tempo, dispoñer de recursos para poder facer outros traballos, para poder servir aos investigadores, para poder debatir o lugar de emigración no imaginario dos galegos, e a partir de aí foi evoluindo hasta ter unha importante atención ao que se chama acción exterior. E isto foi como evoluiu o propio Consello. De ser inicialmente solo un lugar onde se reunían de vez en cando persoas moi competentes, que creo que ainda sigue sendo agora así, para emitir un informe sobre o Camiño de Santiago, sobre como organizar os arquivos, ou sobre como preservar a lingua galega, na que o importante era a opinión das persoas. Agora é moito máis complexo, temos traballadores, temos unha estrutura laboral consolidada e temos liñas de traballo e proxectos. Eso, digamos, que resume esta evolución da institución Consello da Cultura Galega. Que lembranzas ten da época en que Carlos era presidente do Consello da Cultura Galega? Eu como membro do Consello teño dúas lembranzas, digamos, concretas de Carlos Casares. Unha como membro do Consello eu e el. El, como creo que representaba a Academia e a Universidade. Por tanto, foron os anos que para min non son moi nítidos, porque como rector tiña pouco tempo para dedicarme ao Consello, e viña non sempre ás reunións, pero sí tivemos, creo que ocasión de traballar algunhas cousas conxuntamente, facer algunhas conferencias. E logo, como presidente, el foi unha figura moi importante para o Consello, non? Eu daquela non formaba parte do Consello, pero sí colaborei con algunhas actividades do Consello, algunhas presentacións de libros, unha edición dun magnífico texto francés sobre Galicia dun xeógrafo Abel Buller, que fora traducido por Benxamín Casale, que se editou nunha colección que eu dirixía, pero que foi despois editado aquí. Creo que iso coincidiu máis ou menos coa desaparición xa de Carlos Casares. Por tanto, as miñas relacións con Carlos Casares como presidente do Consello foron un pouco tangenciais, non foron sistemáticas en cuanto que eu non era membro do Consello. Que cambio sufriu o Consello da Cultura no momento en que entra Carlos Casares? Aí sí que podo, neste punto,
creo que é importante resaltar o feito de que Carlos Casares supón como a viraxe nesa historia de búsqueda dun lugar específico do Consello da Cultura na arquitectura autonómica e institucional galega, non? Porque na época de Piñeiro, incluso na época de Filgueira, o Consello ainda estaba moi dependente do mandato fundacional e daquel período no que non se sabía moi ben o que era. Carlos Casares creo que fai varias cousas nese sentido importantes. Unha, dotoi dun xerente novo, dunha xerencia, dunha estrutura xerencial que lle permitise a él dedicarse máis ben ao que era a expansión exterior, a relación coa cultura, etc., e que a xestión dos recursos humanos dentro fose feita dun modo menos profesional. En segundo lugar, eu creo que el foi o grande valedor da apertura do Consello ás novas tecnoloxías, ao inicio do portal da culturagalega.org, que é, en certo modo, a nosa presencia no exterior, a través desta plataforma de forma profesional que está no Consello, pero que non reflicte exactamente o que é o Consello, sino que quere reflectir o que é a cultura galega. E isto, neste sentido, a figura de Carlos Casares e a súa decisión foi moi importante. Ele era moi adicto ás novas tecnoloxías, ao emprego das novas tecnoloxías, e, por tanto, trasladou ao Consello esa propia práctica que el tiña como a nivel individual e personal. Logo, unha terceira cousa que creo que foi moi importante no caso de Carlos Casares como presidente do Consello foi tamén a súa capacidade para abrir o Consello a seccións que antes non estaban abertas, a promover debates que eran bastante actuais, a acoller actividades externas de escritores, de artistas, etc., que realmente fixeron do Consello unha institución moi viva, dado que ele era un grande mediador cultural, que tiña moitas relacións en España e fora de España, especialmente no mundo da literatura. O Consello beneficiouse dese propio background personal que tiña o propio Carlos Casares. Creo que todo iso é unha aportación excepcional a que el fixo ao Consello en concreto e tamén á cultura galega. Que tarefas foron prioritarias para Carlos Casares unha vez que chega ao Consello e se decata desa escasa organización estrutural que ali existía? Bueno, as tareas prioritarias foi encamiñar o Consello cara a unha profesionalización, é dicir, deixar de ser un Consello que tiña figuras da cultura cun apoio máis ou menos de bolseiros que podían suplementar un pouco, facer os traballos prácticos que cada un demandaba, na dirección de cambiar eso por unha estrutura máis profesional. Isto é un elemento sustancial. Logo, o segundo foi, sobre todo, a súa repercusión cara ao exterior. Engadiría tamén que el, como persoa con certa experiencia política, pero sobre todo con grande peso na sociedade galega, e na sociedade galega que a través del coñecía un pouco a propia cultura galega, o emprego da lingua e todo iso, a través das súas colaboracións xornalísticas, da súa propia obra literaria, das súas intervencións públicas, etc., el fixo moito por superar a veces esa lagoa, esa distancia que hai entre o que son as institucións culturais e a sociedade galega. E a súa propia popularidade, en certo modo. O estar presente nos xornais con un artigo diario, que foi a súa coñecida columna A Marxe. A súa presencia en foros moi distintos, foros sociais diferentes tamén, foros moitas veces non exactamente galeguistas nin galegófonos, pero o que el foi capaz de chegar, eso foi moi importante para o Consello, pero tamén para a cultura galega. Este é un dos seus grandes contributos neste sentido, desde a presidencia do Consello, porque como escritor podía facer eso, pero non tiña a repercusión que tivo como presidente do Consello. Como editor podía facer eso, pero era unha empresa, a fin de contas, comercial, como Galaxia. Como presidente do Consello, pois tuvo esa capacidade de vincular todo o que ele era, co que tamén era a institución, e multiplicalo. Xa para rematar,
Contenos algunha anécdota que teña compartido con Carlos Casares. Anécdotas non moitas, pero sí, eu non coñecín a Carlos Casares nos anos 70. Recordo que a primeira vez que o encontrei así directamente, no sentido non de solo hola, hola, etc., non? Foi nunha xornada memorable para min na casa de Luís Mariño, aquí en Santiago de Compostela, na Rúa da Calderería, na que estaba tamén Ferrín e algúns outros, e ali houve pois unha, bueno, daquelas tenidas no sentido positivo, digo, que se facían nos anos de transición, se discutía de todo, se bebía o que non está escrito, se fumaba o que non está tamén autorizado, non estaría hoxe autorizado, xa fiquei cunha percepción de Carlos Casares como unha persoa con moito sentido común, diríamos que moi sensata, que non, porque outros contertulios, non direi, non fai falta que diga quenes, pois eran máis ou máis radicais ou máis, máis volcánicos, digamos, non? E el era unha persona que aí, e despois fono vendo moitas outras situacións, sempre moi amigo da conversa, con unha grande capacidade de escoitar e despois tamén de contar. Estuve algunhas veces na súa casa, tamén en longas xornadas de noite hasta casi a alba. Coincidín con el en algúns congresos, en algúns encontros, por exemplo, cando se fixo de Galicia en Madrid no ano 1982. En fin, tuvemos amigos comuns e, por tanto, foron moitas as veces que nos encontramos. Non cheguei a ser digamos, un amigo persoal de Carlos Casares, isto non significa nada, eu sempre tuve moito aprecio nese punto, primeiro por como escribía, e segundo, na súa sensibilidade cara á historia. Eu discrepaba de algunhas cousas do seu enfoque da historia, porque Carlos, como moitos escritores, non lle daba moito aprecio que unha ferramenta básica na historia, que é a precisión, que é a cronoloxía, que é dicir as cousas en cada momento concreto, non? O escritor non fai eso, fai todo o contrario. Camufla, oculta, en fin, pero esa é a súa forma de crear. E, por tanto, neste punto non podíamos estar de acordo, pero tampouco había ninguna discusión por eso, non? Entonces, creo que, nese sentido, pues, foi unha persona pola que sentín afecto, pola que coincidí moitas veces, sin estar expresamente, sin ser amigo personal del, e que creo que foi, a pesar da xoven que era cando morreu, que se convirteu xa coa súa obra pois nun dos grandes da cultura galega contemporánea. Moitas grazas polo teu tempo. Gracias a vos, polo vosso esforzo e por me incorporar a esta sesión de recordos da figura entrañable de Carlos Casares.